Ben, gracias, señora presidenta. Non sei se me pareceu entender ben, pero non sei se o que anticipa o señor Voceiro do Partido Popular cando dice que nos, cando cheguemos ao goberno, non vamos a cumplir as promesas que estamos e as propostas que facemos, está xa anticipando a súa derrota. Qual quere decir, de alguna maneira, que, bueno, que imos avanzando e que o Partido Popular sinte que bueno, esa auga da marea lle vai chegando, cando menos, aos pés, non? Porque, ademais, sobre promesas incumplidas, o Partido Popular pode escribir, dende logo, toda unha tese doutoral, non? É un experto, non, nesa materia. Pero, ben, eu quero centrarme no objetivo desta iniciativa, que é, podo falar xa casi en pasado, era implementar os servicios de comedores escolares xa existentes en centros públicos a través da xestión directa para que puderan prestar un servicio de almorzos para as familias. Si eso, o voceiro do Partido Popular, lle parece frivolizar, si eso lle parece frivolizar, pois bueno, pensar que é frivolizar, falar dun problema que teñen moitísimas familias, como é poder conciliar a súa vida familiar e laboral, decir que eso é frivolizar, decir que é frivolizar, acoller ademais unha demanda que fan moitísimas familias e que só a través dos concellos e das propias AMPAs está a dar resposta, porque, insisto, este servicio de almorzos xa existe en moitos centros. E o que é peor, delegar nas familias e nos concellos a posibilidade únicamente de dar ese servicio a través desas vías me parece realmente unha deixadez de responsabilidades tremendo. Me pregunta como? Pois é evidente, con máis medios e con máis persoal. Evidentemente, por suposto, para implementar un servicio público, requírense medios e personal. Esas son as prioridades. Pero claro, esas non son as prioridades do goberno galego, porque o goberno galego, o que fixo en realidade, é incrementar o precio dos comedores escolares para as familias, de xeito que incrementou a recaudación, eso sí, casi un 20% máis, e presentarse diante da cidadanía dicindo que incrementara os orzamentos e as prazas de comedor escolar. Claro, en realidad, quen está pagando esas empresas de catering que o Partido Popular está a implementar nos centros son as familias. O Partido Popular non implementou ni reforzou o servicio de comedor. O que incrementou foi o negocio. Eso sí, é claro e evidente. Polo tanto, nos, insisto, creemos que só se necesitaba vontade política para asumir esta proposta. E máis, nos non circunscribimos a que esta proposta se realizara en todos os centros. Evidentemente, lle dábamos a posibilidade ao goberno de facelo de xeito progresivo, empezando por aqueles centros nos medios onde houvese maior demanda. É evidente que o único que se precisaba é vontade política en centros, empezando por centros onde xa existían as instalacións e onde xa se prestaba este servicio de xeito directo. Polo tanto, unha vez máis, o goberno galego dá as costas á cidadanía, lle dá as costas especialmente á cidadanía que o está a pasar peor, e iso é tremendamente grave. O que pasa, o que sucede, como propio voceiro do Partido Popular, o que sucede é que iso vai ser por pouco tempo máis, gracias a que a cidadanía xa non o vai aturar máis. Máis nada, moitas gracias. A emenda, señor Vázquez. En canto a emenda, perdón por non referirme a ela, eu asumiría unha transacción en canto que me parece tremendamente interesante a cuestión de potenciar e fomentar os produtos locais e de proximidade. Nos presentamos ademais unha iniciativa sobre ecocomedores, me parece que eso mellora certamente a nosa redacción. No aspecto dos centros concertados, nos temos posicionado claramente nesa cuestión. Creo que non hai tempo a profundizar nese debate, pero a nosa postura é moi coñecida. Entendo demais, e non é por disculpar. É sobre a emenda, nada máis, se acepta ou non acepta ou se van a transaccionar. Falaremos e veremos. Vale, pois entón transaccionan vostedes.